Ao fondo, baixo a luz lez que envolve a porción de vida que me corresponde, aparece unha figura semellante a min, digamos, eu mesmo, presente como un desvelamento, unha verdade fortuita, unha evidencia de acontecemento. Unha persoa se cadra, un home, a piques de se facer a si mesmo. Digamos que o home que son ten un paso atrás da noite, un paso adiante do día, cun pé no medio do medo e outro levantado en alto, a piques de deixar pegada. No fondo, baixo a luz lez que envolve a porción de vida que me corresponde, aparece un home que anuncia que está comezando a vivir.